non é unha casa propiamente dita, xa é outro concepto, é un adosado que ten un xardinciño detrás, moi ben, moi cuco. Que pasa? Que como non vendimos ningún, vou cho poñer no puto centro, mallado. Un segundo. Que pasou? Vamos a meter un récord. Vamos a meter un récord, vamos a fazer un récord. Pepo Suevos, 10 horas falando. E vos, con máis feito aí, Todavía eles, 10 horas escoitando justo os 8, os 6, cada un o seu, cada un o seu. pero son as 6 da mañá. E aquí non se move nadie. Temos máis xente. 10 horas e non son 10 horas, son 10 anos falando. Que speaker de lujo. Cumpleaños feliz para Pepo. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Te deseamos todos. Cumpleaños feliz. Sí, fixémolo. Fixémolo. Felicidades a Pepo dentro De 20 anos. de 10 anos. Teño unha mala noticia, porque dentro de 10 anos imos estar aquí falando De orquestas. 20 horas para celebrar os 20 anos. Si ti vais sementando, o que me gustaría que, se non é aquí, noutro sitio, que houbera alguén que diga, eu vou facer 11. Easy. Que eu son máis chulo que eu vou facer 11. Pode ser iso e pode ser meu amigo das gafas, que tamén parece que lle pega. Ahora sí, ahora saca o récord e acaba rápido. Ahora xa liquidando, non? É rapidinho que caiga. Clicky. Agora